Son José Cacabelos Rico, actual alcalde do Grove, e preséntome a estas eleccións municipais 2011 como candidato a alcaldía polo PSDG-PSOE. Despois de 4 anos, os socialistas fomos quen aquí no Grove de recuperar o noso pobo, a nosa vila para os nosos veciños e veciñas. Boa mostra delo son a recuperación de todos os parques infantiles, xardíns, zonas verdes e rúas para os nosos veciños, servicio de limpeza, cambiando os servicios aos veciños e recuperando, como exemplo isto, os espacios para os nosos fillos, as nosas fillas, para que os pais, nais, avós, para que todos podamos disfrutar do noso pobo, recuperando as rúas e os espacios, os colexios, para as persoas e non para os coches como estaban invadidas. Iso é a liña estratégica marcada e agora temos que continuar para conseguir as dotacións necesarias para o Grove, un porto deportivo, un centro de saúde, un centro de día, un auditorio, complementando o traballo feito 4 anos, o pobo, a vila para os nosos veciños e veciñas e dotándolle das infraestructuras necesarias para facer o Grove líder en turismo e en sector do mar. O Grove vive de dous sectores fundamentales, o mar e todas as empresas derivadas do mar e do turismo. Traballar o carón destes dous sectores é importante para calquer político do Grove. En ese sentido, ademais, pensamos que o Grove, pola súa situación xeográfica, as praias, o monte, o medio ambiente, os balnearios, a toxa, a gastronomía, a festa ao marisco, a pesca, a cultura, son valores importantes que debemos de seguir explotando para facer o Grove un pobo líder no turismo a nivel internacional. A actuación de 4 anos no medio ambiente é moi importante porque o medio ambiente é o valor de futuro. Temos que integralo na xestión económica e na xestión social. Deste xeito, todo o traballo feito en 4 anos creo que agora vai a repercutir mellor para facer un pobo sostenible económicamente, socialmente, medioambientalmente. O reto de futuro é continuar pensando sempre nos veciños e nas veciñas e traballando para conseguir que o Grove sexa a referencia internacional de turismo que ten a potencialidade para selo. En ese sentido, traballaremos para conseguir unhas melloras infraestructuras que son importantísimas, desenvolver veciños e veciñas do Grove 4 anos de realidades contra 8 anos de promesas. Eso é o bagaxe que os socialistas e eu, José Cacabelos, presentamos en estas eleccións.